6 minutos sobre as 6 da tarde. Luz Cachousa, que tal, como estás? Moi boas. Moi boa tarde. Encantadísima de estar aquí unha tarde máis. Nos tamén de compartir este tempo de divulgación cos ointes da tarde. Estás que non paras, aparte desta colaboración que tes aquí na Radio Galega, das múltiples charlas e obradoiros que andas facendo por aí. Bueno, sei que vas a estar este sábado día 8 dando unha charla en A Coruña, en Expo Coruña, Así é, en Expo Coruña, sí. Unha charla que vai enfocada a que o importante é cultivar. Váleme se é un horto urbano ou se é nunha maceta ou se é nun balcón. Esa é a miña finalidade da charla deste sábado ali en Expo Coruña. Que ademais ten un título moi bonito, falando de hortelar en calquera lugar. Será a ponencia da nosa Luz Cachousa que vai dar resposta xa as múltiples preguntas que nos foron chegando por aí, Maite. Pois mira, unha que di que no mes de agosto podou a erva Luisa case a ras de chan. Agora está outra vez frondosa e pregunta: podo volver podala para conservar as follas? Faime mal a planta neste tempo? Aquí estamos xa en novembro. E quen é? Celi, de Extremadura. A ver, recoller ahora mismo as follas non é o mellor momento, porque as follas agora é máis, se podou a planta, case a ras de chan. Se lle rebrotou foi unha maravilla, o sea, foi unha alegría, porque podala a ras de chan implica que cortas casi onde está a madeira xa seca. É difícil que rebrote, así que felicidades que lle rebrotou. Pero as millores follas para jardar, para conservar secas da erva luisa é a finales de verán, entre julio e agosto, porque son as follas máis carnosas, máis duras e máis resistentes para poder jardar. Agora mismo non lle recomendo o que é quitar a folla porque é moi endeble, porque é unha folliña xa sin tanta energía, sin tanta forza, quitala como para secar e tela ali nun cacharriño na alacena. Pero o que si pode é sempre ir a coller unhas folliñas para ir a facer unha infusión no momento. O sea, tomala fresca, iso sí que pode. Pero a mellor agora quitarle as follas para secar, igual non é a mellor época, pero bueno, como dixía que tamén quería podala agora, pois se lle facía daño porque estamos en noviembre, non? Non vai a ser o caso, porque a erva luisa non vai a sufrir tanto agora por quitarlle unha rama, polo frío, dijo, e pola humedad, non lle van a entrar hongos por aí. Así que eso, eu recomendolle que mellor que colla as folliñas que necesita para esa semana, e listo, que vai collendo pouquinho a pouco. Moitas grazas, Celi. Xa sabes onde estamos, calquera dúbida máis que teñas, non dubides en poñerte en contacto con nós. Pois, Cristina, dende Río Torto, ademais de mandar saúdos para nos que hai para todo o equipo da Radio Galega, di que como se pode rexenerar e que aportes e nutrientes poden aplicar á terra dun invernadoiro que sempre ten os mesmos cultivos e que non pode facer rotación. No seu caso, tomates, pementos e leituga. Di que outros anos sementou nabos e logo triturounos para empregalos como abono verde e que tamén lle pon compost. Eso está genial, o sea, está genial. Eu quero entender que hai un momento no ano no que deixa de poñer tomates porque non se lle van a dar, o sea, aí ten que ter, faltame información, ten que ter unha parada en algún momento, porque se me dixeran outros cultivos, vale, pero o tomate no inverno estou segura que non o planta, a non ser que lle poña lámparas de calor e de luz ultravioleta, que non creo que sexa o caso. Pero bueno, no inverno, digamos que é unha época boa para facer unha regeneración do chan. Dixo que puxera nabos, o sea, é do melloriño que podemos poñer aquí en Galicia. Eso é unha rotación, porque do que me falaba antes, mira, o tomate e o pimento son solanáceas, é dun grupo de familia, non? Normalmente hai que rotar os grupos de familia. Esas dous pertenecen á mesma, pero tamén planta lechugas, non? Que son de outra familia, das compostas, chamase das compostas. Pero, se plantamos nabos, grelos, rabisas, nabicol, o que estamos facendo é unha rotación, eso é perfecto. E aparte, con este tipo de cultivo, é como un abono verde, que o tritura antes de empezar a plantar, o que fai, sin sabelo, é unha biofumigación. O sea, porque hai plantas que teñen uns compostos na súa estrutura que son como compostos químicos naturales que combaten a fungos. Se tuvo solanáceas, posiblemente tuvera botritis, mildio, oidio,
E ao plantar rabisas e grelos e trituralos antes de plantar outra vez no verán, o que está facendo é unha biofumigación. E iso vai axudar a combatir hongos, nemátodos e bacterias, algunha bacteria tamén. Así que o está facendo super genial. Pero, bueno, ao sacar as solanáceas, xa pode empezar a plantar este tipo de cousas. Antes da floración deberías de trituralo, porque senón despois non son tan efectivas. Así que botarlle compost é o mellor que pode facer despois de triturar, o sea, triturar e despois por riba botar compost, deixalo uns días ou un mes ou así, e despois plantar as solanáceas. Está o facendo super genial. Fenomenal, a seguir así, amiga de Río Torto. A ver se entendín eu ben a seguinte pregunta, Sí. que di, os arandos Sí, prenden de esquejes, porque fillos os meus teñen 3 ou 4 anos nos dan. Aquí hai algo que non está ben escrito. sí, pero bueno, eu entendo que fixo algúns esquejes que teñen 4 ou 5 anos e que non lle dan fruto de arándanos. É máis ou menos así, xa me chega, porque mira, os arándanos sí que dan de esquejes, pero poden tardar varios anos, e sempre dependendo da naturaleza da planta. Explícome, porque hai algúns esquejes, o sea, hai algunhas plantas de arándanos que son híbridos, porque necesitan polinización cruzada. Se ti lle quitas o esqueje do híbrido e o sacas e o levas para outro lado, esa planta queda sin a polinización cruzada. E se o híbrido, o sea, se o esqueje pode chegar a non enraizar ben, e pode non chegar a dar fruto. Entón, se fose unha variedade que é autopolinizante, que agora xa as fan así para que se autopolinicen, esta sí que dá fruto, pero bueno, que tarda mellor 3 anos, de esqueje, 3 anos, 4 anos ou 5 anos. Quero dicir que está aínda en tempo, non se vai o tempo moito para que lle empece a dar frutos. Agora, o que si lle recomendo é que por si acaso que plante outro ao lado, outra que non sea esqueje, sino unha planta, para axudarlle ca polinización cruzada. Outra, os arándanos necesitan un pH ácido e podémoslo acidificar, o terreno é moi fácil, se imos ao monte coller uns poucos picaños e lle facemos unha cama de picaños, os picaños son ácidos, o pino en general é ácido por naturaleza. Entón, un pouco de serrín, de cortar leña de pinos, ou corteza de pinos, ou picaños, o sea, como lle chaman, arume tamén lle chaman, ou que lle bote como cama, ao irse desfacendo xa lle vai a facilitar o pH, porque quero un pH ácido. Entón, isto vai a favorecer. E despois que os arándanos necesitan moita luz de sol, luz directa, e ao mellor, se ten os esquejes en un sitio á sombra de outro árbol ou de un muro ou algo así, igual non están no sitio máis correcto. Entón, hai que valorar todas as cousas e mirar a ver cal é o problema. Pois agora seguimos con máis consultas dos ointes da tarde. Imos lembrar, Maite, cal era o número de WhatsApp para que nos poidan enviar cando desexen unha dúbida, unha consulta que teñen a Nusca Chusa. O 627-751-962. As dúbidas dos ointes da tarde para este espazo de Nusca Chusa chegan moitas veces mediante WhatsApp, en outras ocasións a través de non mensaxes de texto, senón notas de voz, como é o caso. Escoita, Nusca. A ver. Teño un limoeiro que o cal vou a poñer as fotos, que está todo cheo de cousas, bueno, ten musgo, ten varias cousas, parece que como que o queren atacar. Que lle podo facer ou que lle podo botar? Gracias. A ti, amiga. Gracias. Que pode facer? Un biquiño, mira, o sea, o pé do limoeiro ten líquenes e musgo. Realmente esas dúas non son plantas tampouco, é como unha mezcla de alga e planta. O que fan non é que sean uns parásitos para os árboles, porque non se alimentan do árbol, simplemente están pegados, pero traen problemas porque son como se foran unha esponjiña pegada día e noite ao tronco de un árbol. E iso o que conleva é humedad constante trae enfermedades secundarias logo, non? É como se nós puxéramos sempre un calcetín mollado nun pé. Sempre. E tuéramos sempre ese pé mollado. Ese pé vai enfermar. O sea que non é boa esa humedad. Directamente non lle fan daño, pero indirectamente á larga vai a facer moito daño. Entón,
o que están indicando é que ese árbol ou está á sombra de outros árboles que son máis grandes que el, porque está indicando humedad, oscuridade e pouca ventilación, ou está entre un muro e unha casa, ou, bueno, algo que está así como escondido, non? Entón, como non lle son vos, o primeiro que temos que facer é limpar o tronco. Non podemos, non sei, usar a carchas. Iso non, porque a presión pode facer moito daño. Recordemos que, como está tan húmeda a corteza, un nada de presión que lle metemos podemos lle facer daño porque está moi húmeda, entón está máis delicada a corteza do árbol. Entón vamos a limpar con delicadeza, cunha escoba bella, desas que nos quedan bellas, sabes, que se gastan así, pois en seco, irlle dando pouquinho a pouco, e non intentar limpar todo de golpe, non? De dicir, vou limpar o tronco do árbol hasta que quede maculado, porque podemos facer daño. Entón, pouquinho a pouco, limpar un pouco hoxe, outro pouco mañán. Tamén podemos, por exemplo, facer unha solución de xabón potásico en unha pouquiña agua templadiña, e ca mesma escoba bella, porque digo escoba bella porque se digo un cepillo, ao mellor a xente colle un bruxo. Claro. O bruxo é mellor de limpar, vale o limpar, pero vas a facer daño, entón unha escoba é como máis suaviña, non? Entonces podémoslo limpiar así. Hai no que podar un pouco, porque, como digo, eso é que está favorecendo o sea, moita oscuridade, frialdade, humedade. Entón, vamos primeiro a limpalo, despois vamos a podar un pouquiño no Que de interior. feito, pregunta despois, que cando se fai a poda dos cítricos? A poda gorda dos cítricos hai que facer no verán, porque os cítricos agora mismo non están en parada como outros árboles frutales, están agora mismo madurando os frutos e algúns xa tamén madurando e botando flor xa. Entón, a poda dos cítricos suelese facer en julio ou en agosto. Pero agora iso non quita de que agora, ainda que esteamos en noviembre, poidamos quitar as ramas cruzadas, que esteamos as do medio, sabes, que están aportando moita humedade. Podelle traer problemas de hongos ao mismo árbol, así que, eso, unha podiña lixeira, limpalo ben, e unha vez que estea limpo, hasta lle recomendo que bote un pouquiño de cobre en forma de caldo bordolés, por exemplo, ou digo caldo bordolés sempre porque como está asetado en agricultura ecológica e xa ben preparado, que é cobre con cal, xa non hai que facer a mestura, entón está xa adaptado, non? É só botalo en ajo e botarle un pouquiño ao tronco, para evitar precisamente que cando limpamos todos eses líquenes e musgo, a piel do árbol queda como moi exposta e agora mesmo non é que esteamos hongos na mellor época, pero podenlle entrar. Entón, un pouquiño de cobre, despois de limpalo, vai a vir de perlas, vai a vir moi ben. Nada máis, o sea... Agora a pregunta Reme de Santiago sobre as cabazas. Entroulle a dúbida de se serán comestibles. E se poden ser tóxicas en caso de non ser comestibles. Di, as ovaladas son dunha semente que xa tiña, aínda que eran laranxas. Agora, unha cambio de cor. A redonda dunha semente que me deron este ano. E manda saúdos e manda foto. E manda foto, mira. Foto mellor é complicado. Querida Reme, o que che está pasando é algo moi común, porque este tipo de plantas que se chaman curcubitáceas son capaces a polinizarse cunha facilidade é increíble, o sea, que o que plantas este ano non ten por que ser o mismo po ano que ven. Ti gardas a semente, pero esa semente ao mellor está cruzada con outra, se non é tú, é de teu veciño, ou que un paxariño se pousou en algún e chegou ali desde 1 kilómetro. Quero dicir, teñen unha polinización cruzada facilísima, son unhas facilonas estas plantas. Entón, que non se preocupe porque non se vai, digamos, a envenenar, porque que teñen de bo? Todas as calabazas, digamos, non? Pepinos, calabacíns, sandías, melóns, todo ese tipo de plantas teñen un agente que se chama cucurbitacina, que é o que lle dá o amargor. O sea, a planta criou para defenderse contra que as alimañas o vayan comer, tal, que o que queren é proliferar como a todos, non? Pero a mellor maneira de saber se unha calabaza destas é boa, entre comillas, para comer, é coller un cachiño e probalo, non tens nin que trajalo, o sea, porque a astringencia que ten e o amargor que ten vai che facer escupilo no momento. Non che vai pasar nada non che vai queimar a boca, non é un ácido, quero dicir, pero vai che a dicir se se pode comer ou non. Esa calabaza, se é comestible, tenche que saber unha especie entre nabo e sanoria, que é o que saben as calabazas cando están verdes, non? Así, a calabaza.
E o que si lle pode dar, por exemplo, unha pista de que non é comestible é que teña deformidades, que estea como deforme, ou que teña como verrugas. Si ten verrugas ou está deforme, posiblemente non sexa comestible. Porque decía que tiña unha forma un pouco así. No, pero a forma está genial, porque a forma, xa te digo, podese cruzar, polinizarse entre sí e formar unha nova calabaza, unha nova especie de calabaza que sea comestible. Pero claro, si ao mellor xa foi híbrida cando a comprou, cando a volves a plantar, faltalle ao mellor unha parte do gen que fixeron nesa hibridación de primeira, ou sea, é como un F1 e F2, non? Entón, cando a plantas de segundas, vai a salir diferente. Entón, que nada, que ao final, en resumen, si a marja, cando a mastica, non lle sabe mal, pode a tomar con tranquilidade. Si ten verrugas, mellor que a use posa maín, así. Pois así, directamente. Pois, temos unha última cuestión, antes de marchar. Contanos aquí que ten unha pequena horta ecolóxica cedida polo Concello. Sí. Pregunta, que pode facer ca terra no inverno para poder volver a plantar tomates no mesmo sitio o próximo ano? Pois mira, como falamos antes, planta grelos, dillo con ravisas. O sea, mira, plantar grelos é arrancar todo o que queiras. Non tes nin que preparar a terra, nin que abonala, nin fertilizala, nin nada, e podes xa botar grelos. Hai moitos tipos de grelos e de ravisas, así que podes coller o que queira. Que van a facer os grelos? Mira, unha, danlle cobertura ao chan, porque así, desta maneira, non queda a terra desnuda. Prevén da erosión, da chuvia, do frío, do granizo, e así non se lava a terra, non? Outra, mellora a estrutura porque as súas raíces penetran na terra e o que fan é guiar ben a agua e o que fai é que non se compacte tamén a terra e xa lle queda como media preparada, non? O que fai tamén a ravisa é que absorbe nutrientes residuales que deixaran as solanáceas. Entón, o que fai é coller o pouco que queda e devolverlle á terra despois moito máis do que levou. Antes de que florezan, trituras, deixas como abono verde, botei un pouquiño de compost se quere, incluso pode tapar, porque unha horta urbana ao mellor está moi exposta á intemperie, pois pode tapar despois de fresar os grelos e botarlle un pouco de compost, tapa con cartóns castaños libres de plásticos e de tinta tóner, o sea, castaños, con as pedriñas e así, e o que vai a facer é a favorecer que os microorganismos vivan aí debaixo dese cartón, pero genial, para a primavera siguiente que queira empezar a plantar outra vez. Pero bueno, de todos os modos, eu digo que pode usar a horta, se ten tempo, a horta urbana pode usar igualmente no inverno, porque as verduras plántanse no inverno, a coliflor, o brécol, os grelos, as ravisas, as navicoles, e pode ter verdura todo o inverno, e está facendo unha regeneración do mismo terreno para prepararlo para as solanáceas. Pois amiga, veña a insistir e a seguir adiante os consellos que nos deixa aquí cada xoves nos Cachusa, que temos que despedir xa. Que xa se acabou de... Xa acabamos. Agora Bueno. veñen os compañeros de deportes Sí. para facernos vibrar con ese partido que vai enfrontar o Celta de Vigo.